Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de febreiro. O primeiro punto do orden do día, como sempre, é a aprobación da acta anterior, neste caso a acta número 1/2026, correspondente á sesión celebrada o 29 de xaneiro de 2026. Non sei se hai algunha erro na acta, algunha cuestión que comentar. Pasamos a votar a acta, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Dase conta das resolucións da alcaldía e actas de xunta de goberno dictadas dende esa sesión anterior. No caso das resolucións da alcaldía, son as dictadas do 21 de xaneiro de 2026 ata o 22 de febreiro de 2026, que comprenden os números 77/2026 ao 193/2026, e no que ten que ver cas actas da xunta de goberno, dase conta da acta segunda e terceira, que corresponden á sesión extraordinaria do día 29 de xaneiro de 2026 e coa sesión ordinaria do día 5 de febreiro de 2026. O terceiro punto do orden do día é a adhesión ao novo convenio para o desenvolvemento dunha administración digital entre a Xunta de Galicia e a FEGAMP. Este convenio asinado por estas dúas entidades ten que ver co desenvolvemento dunha administración digital. Como dixo, pretende establecer o marco de colaboración entre a Xunta de Galicia e as entidades locais para a compartición de plataformas, infraestructuras, recursos e servizos que contribuyan ao desenvolvemento continuado dunha administración digital que permita unha maior aproximación á cidadanía e unha prestación máis efectiva e eficiente dos servizos públicos. O convenio foi asinado polo Conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deporte, polo director da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, a ANTEGA, e o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, con data do 13 de novembro de 2025 e ten unha vixencia ata o 31 de decembro de 2028. Este acordo determina as condicións nas que a Xunta de Galicia lle facilita ou lle facilitará en adiante o acceso ás entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia a solucións tecnolóxicas, sistemas e infraestructuras nas que poderemos estar interesados ou nas que estamos interesados neste momento, conforme ás especificacións e condicións de uso que serán descritas na documentación específica de cada unha delas. As solucións tecnolóxicas de aplicación neste convenio veñen recollidas no catálogo de servicios do texto e moitas delas, como dixo, xa se están empregando neste momento neste Consello. Acceso á rede SARA e aos seus servicios, apertura e peche de portos cara ao exterior da rede corporativa da Xunta de Galicia, compra ou préstamo de equipamento de comunicacións para a conexión á rede corporativa da Xunta, conexión remota á rede da Xunta de Galicia e os sistemas das entidades locais integrados na rede corporativa da Xunta, ou VPN, contratos públicos de Galicia, xestión de perfil e concursos, internet e direccionamento IP na rede corporativa da Xunta, liña de conexión á rede corporativa da Xunta, plataforma de intermediación Pasaxe, rexistro E/S da Xunta de Galicia, sistema de licitación electrónica, sistema de traducción automatizada GAIO ou o sistema electrónico de facturación. A asinatura do acto de adhesión realízase por parte dunha persoa representante designada pola entidade local, unha vez que a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia realice a toma de razón e unha vez estudada a motivación da solicitude de adhesión e a previsión de uso das solucións tecnolóxicas básicas dispoñibles. Consta no expediente unha memoria justificativa da conveniencia de adhesión a este convenio redactada polos servizos informáticos deste Consello e existe, evidentemente, a necesidade de adherir o Consello de Rianxa a este novo convenio para poder continuar accedendo aos servizos prestados pola Xunta de Galicia de Administración Electrónica, para este Consello, así como para todos hoxe en día, son esenciais para desenvolver os seus propios servizos electrónicos, tanto para o funcionamento interno como para ofrecerlos ao conxunto da cidadanía. Por tanto, propónse a adopción destes tres acordos, adherir o Consello de Rianxo ao convenio para o desenvolvemento dunha administración digital que foi asinado entre a Xunta de Galicia e a FEGAMP, designar como persoa representante da entidade ao alcalde e publicar o documento de adhesión e o convenio no portal de transparencia do Consello de Rianxo. Abrimos turno de intervencións. BNG. Moitas gracias e moi boa tarde a todos e a todas. Dende o BNG estamos a favor desta proposta, mas queremos matizar que votamos en falta un maior compromiso coa redución da fenda digital entre a propia administración e a cidadanía. Mentre se traballa por favorecer a administración electrónica, a comunicación e pasarelas entre as administracións, os intercambios de documentación entre elas,
Gostaríanos tamén de ver como se aposta por crear contornas amigables nas diferentes webs de acceso, con ferramentas digitais máis amáveis e inclusivas, para relacionarse coa administración municipal e co resto das administracións. Pensamos que é necesario poñer o foco no e na cidadá. Quereríamos ver, por exemplo, como se aposta por campañas para que todas as persoas teñan a súa clave electrónica, que se estenda o uso do DNI electrónico e outros certificados electrónicos como a chave. Tamén nos gostaría ver ofertas dende a Xunta e a FEGAM de formación práctica en TICs para xestións da vida diaria, nas que incluir as relacionadas coa rede e a administración electrónica. Como pagar un recibo, como presentar unha solicitude nun rexistro electrónico, como alegar diante dunha multa, como e onde recibo un escrito. Tamén gostaríamos de ver como se crean figuras como a do mediador ou mediadora digital, destinados a ofrecer axuda digital sen cita previa, abertos e cercanos, que acompañen á cidadanía nas súas xestións e que nos guíen para facer estes trámites. Por último, e xa que vemos a AMTEGA, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, no texto, lembrar que levamos anos tentando que se cree en Rianxo unha aula SEMIT, un espazo de formación digital que ano tras ano se nos segue negando. Sen máis, imos votar a favor. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Boas tardes a todos e a todas. Dentro do Partido Popular, pues, vemos favorable este punto que se trae. Tal como se indica aí, pues, isto permite que as administracións fomenten o uso de aplicacións digitais que favorecerán o uso de aplicacións e ferramentas de servicios públicos por parte da ciudadanía. En este sentido, pues, como xa un punto que xa está en vigor, pues daremos continuidade e vamos a votar a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Moi boas tardes. Gustaríanos, en primeiro lugar, darlle a benvida aos compañeros e compañeras da corporación a este pleno e ao público que hoxe aquí asiste. Tamén queríamos saudar especialmente a veciñanza que nos ven nas súas casas mediante a canle de YouTube. Con respecto á moción, o noso grupo municipal emitirá un voto favorable á adhesión ao convenio que aquí expuxemos. Supón avanzar na modernización dos servicios municipais. Únicamente remarcar a observación da Secretaría sobre o incumprimento, entendemos que é puramente formal e non implica riscos xurídicos nin financeiros para o Concello, e de non ser así gostaríamos que nos aclararan ese punto que aparece no informe. Entendemos que os beneficios en eficiencia, seguridade e calidade do servicio xustifican plenamente esta decisión. Moitísimas gracias. Rexo en común. Boas tardes a todos e a todos. Nós imos apoiar a proposta. Secretaria, non sei se comenta brevemente o contido do informe. Que non sei se hai unha pregunta concreta sobre o informe que a secretaria pode aclarar. Na documentación que achegan había un punto donde se especificaba que había unha non conformidade porque non había ou non se aportaba documentación necesaria en base a unha serie de artículos. Non tiña documentación aquí, senón buscaba exactamente. Entón, entendemos que é algo formal que non condiciona o acordo. En todo caso, se nos puderan aclaralo, pois nos gustaría, e de non ser o caso, pois fai referencia, está pulsado, sí, facía referencia a un réximen sancionador expreso no texto,
entendemos que sea unha cuestión formal. Sí. Bueno, pasamos a votar a proposta, entón, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O seguinte punto é a renovación tamén nun convenio, neste caso o convenio que ten que ver co proxecto que se deu en chamar Parque Arqueolóxico da Idade do Ferro, os Castros dos Prestamáricos. O obxecto da renovación deste convenio é continuar consolidando as liñas de actuación iniciadas a través do convenio asinado o 10 de maio de 2021 entre a Diputación de Coruña, os Concellos de Boiro, Pobra do Caramiñal, Porto do Son, Rianxo e Ribeira, e contemplar tamén a nova incorporación a este proxecto do Concello de Dodro, establecendo as bases de cooperación para regular o proxecto ao que antes me refería. Como a formalización deste novo convenio remitido pola Diputación de Coruña o 4 de febreiro de 2026, propónse o desenvolvemento dunha comunidade intermunicipal de servicios públicos consorciados participada, por tanto, por los que xa viñamos participando, sumando ahora ao Concello de Dodro, non? A creación desta comunidade intermunicipal vai permitir, en definitiva, a xestión conxunta e compartida deste proxecto creado ou iniciado fai xa moitos anos, que, sinceramente, pouco avanzou dende entón, permitirá, en algún momento, retomalo e incluso, agardo que así sexa, reconfiguralo e reestruturar os pasos a dar no futuro. Nesta renovación, incluíse, por tanto, esa adhesión do Concello de Dodro e contémplase o texto tal cual estaba no ano 2021, cando xa se aprobou este mesmo texto. Por tanto, pouco máis que añadir do que xa se comentou ademais na comisión informativa, e o que se propón é aprobar a renovación do convenio, co texto recollido, insisto, o mesmo texto incluindo a Dodro, designar como persoa representante do Concello de Rianxo o alcalde e publicar o convenio no portal de transparencia do Concello de Rianxo. Abrimos debate, Benejá. Moitas gracias. Este convenio foi un proxecto impulsado e iniciado polo noso goberno na legislatura anterior e, como di no texto, faise consolidando as liñas de actuación iniciadas a través do convenio asinado desde maio de 2021 entre a Deputación da Coruña, os Concellos de Boiro, Pobra do Caramiñal, Porto do Son, Rianxo e Ribeira, e que contempla a nova incorporación a este proxecto do Concello de Dodro. Establécense así as bases de cooperación para regular o denominado Parque Arqueolóxico da Idade do Ferro, os Castros dos Prestamáricos. Como non pode ser doutra maneira, criamos nel entón e queremos nel agora, mas non podemos senón sinalar con mágoa a demora excesiva no seu impulso. Moi ben, moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. Do Partido Popular vamos a apoiar esta proposta, o que sí que remarcamos que nos gustaría que este proxecto que fose máis dinámico e resolutivo, xa que apenas avanzou neste tempo e non se conseguiu o obxectivo final co que foi creado. Entonces, a ver se colle novo impulso e a ver se vemos algún logro. Moitas gracias. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. O noso grupo votará a favor da renovación do convenio, pero exiximos unha defensa máis firme das necesidades de Rianxo nesta comunidade intermunicipal. O formato actual, como xa expuxeron os compañeiros da corporación, non se adapta plenamente ao noso concello e non podemos permitir que pasen outros 2 anos sin avances tanxibles. Así mesmo, rogamos que a nivel municipal tamén se avance no cuidado e limpeza dos petroglifos, así como moitos elementos históricos do noso concello, e solicitamos ao alcalde que a nosa presenza en ese proxecto dos Castros sexa un poquinho máis reivindicativa e operativa. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Rexión Común. Desde o grupo de Rianxo en Común imos apoiar a proposta. Moitas grazas pola alusión feita. Sempre que, sinceramente, que se convoquen xuntanzas de traballo, procuraremos ser o máis reivindicativos e propositivos posibles. A última xuntanza que se celebrou no marco deste convenio, no marco deste proxecto, data de xaneiro do ano 2024, pasou xa máis de 2 anos e non fomos convocados a ningún foro no que seguir traballando, avanzando, propoñendo ou defendendo os intereses de Rianxo. Por tanto, como dixía inicialmente, e concordo ademais co que prácticamente todos os grupos señalaste, é dicir, efectivamente
foi un proxecto que no seu día se anunciou, se propuxo, se acolleu ademais con entusiasmo en todos os consellos do ámbito e o certo é que apenas avanzou dende entón. Espero que a partir de agora isto poida cambiar. Pasamos a votar a proposta, votos a favor, queda aprobado por unanimidade entón. Quinto punto de orde do día é a aprobación do chamado Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, marxe dereita, Consello de Rianxo. Como se recolle na proposta e como foi comentado na Comisión Informativa, Augas de Galicia contratou a realización deste plan de saneamento local da Ría de Arousa, marxe dereita, no cal, no tomo sexto, fai referencia especificamente ao Consello de Rianxo. Un dos obxectivos deste plan foi a comprobación do funcionamento do sistema de saneamento, rede, estación de tratamento de augas residuais, técnicas de xestión de augas pluviais e alivios, tanto en tempo de seca como en chuvia, e a súa incidencia no medio receptor. Nito informe, estableces unha serie de actuacións en orde de prioridade para a mellora da rede de saneamento do Consello de Rianxo e adaptala á normativa medioambiental. A primeira das actuacións que se recomendaban tiña que ver co tanque de tormentas, a segunda coa creación dun colector interceptor, a terceira coa ampliación da EDAR e a cuarta coa reducción de infiltracións na conca de Batán. Como saben, as tres primeiras actuacións xa se realizaron e as instalacións descritas a día de hoxe están operativas. En relación á actuación cuarta, analizouse o funcionamento das distintas estacións de bombeo das augas residuais, a SEBAR, con a afección no bombeo de Batán nos meses de febreiro e xullo de 2025, correspondendo respectivamente a unha época de choiva e a unha época de seca, coa finalidade de determinar o efecto das infiltracións de augas brancas. Comprobouse o funcionamento das bombas de cada unha destas EBAR, constatándose un incremento de entre 0,5 e 6 veces no consumo eléctrico requerido polos bombeos en febreiro en comparación con xullo de 2025, o cal se asocia a maior pluviometría no segundo mes do ano, 284 e 5,6 litros por metro cadrado na estación de Fieitoso respectivamente. Este incremento débese en gran medida ás infiltracións de auga que se producen nos pozos intermedios da conca do Batán, coa subida do nivel freático, como se recolle no plan de saneamento antes citado. O 10 de febreiro de 2026 emitouse informe de gestión integral de Augas de Galicia SAU sobre o estado da rede de saneamento de Rianxo, onde se recollían estas conclusións das que veño de falar. Con data do 11 de febreiro de 2026 emítese informe do técnico de medio ambiente deste Consello, chamando a atención sobre a plena vixencia deste plan de saneamento ao que facía alusión, a pesar dos anos que pasaron dende a súa redacción. Así as cousas, co finalidade de seguir actuando na implementación das medidas que neste se recollían e establecer tamén o calendario de traballo e buscar os recursos para isto, que se propón é aprobar o documento denominado Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, marxe dereita Consello de Rianxo, publicar o acordo nas electrónica municipal e dar traslado ao Departamento de Medio Ambiente. Abrimos o turno de intervencións. BNG. Moi boas tardes a todos e a todas. Dende o BNG pensamos que un dos obxectivos deste plan é comprobar o funcionamento do sistema de saneamento tanto en tempo de seca como en episodios de choiva, así como a súa incidencia no medio receptor. Neste informe estableces unha serie de actuacións por orde de prioridade para mellorar a rede de saneamento do Concello de Rianxo e adaptala á normativa vixente medioambiental. En principio, parécenos positivo que o noso Concello conte con un plan deste tipo e que se teña en consideración, pero non deixe de chamarnos a atención que as principais propostas de mellora da rede, por así dicirlos de maior calado, como a nova EDAR, o estanque de tormentas ou o colector, xa están realizadas. Mais aínda nos chama máis a atención que neste plano se recollan as actuacións realizadas nestes últimos anos polo Concello que afectan ao que no documento se denomina como Conca do Río Té. Son numerosas e foron financiadas polo propio Concello e pola Deputación. Logo, de sinalar estas cuestións, entendemos que este plan pode ser unha especie de copia e pega ou que non foi elaborado tendo en conta a realidade exacta do noso Concello. En todo caso, parécenos positivo e vamos a apoiar. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. De Partido Popular vamos a apoiar esta proposta. Este documento, pues bueno, é un documento que vai ser vinculante para poder solicitar futuras subvencións e poder actuar de maneira axeitada nos puntos conflitivos e reparar os saneamentos tanto de pluviais como de residuais. A problemática de filtracións de aguas blancas e residuais nos bombeos do Batán pois é unha problemática que causa serios perxuicios á xestión da
da edara actual. Bueno, por este motivo vamos a apoyar a ver si se soluciona. Muchas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. A posición do Partido Socialista de Rianxo é claro ao respecto. Creemos que estas actuacións son necesarias e por iso imos votar a favor, porque mellorar o saneamento e o abastecemento é prioritario para o noso concello. Pero tamén temos a obriga de decir as cousas como son. Imos avanzar cunha auditoría baseada nun documento de 2011, feita ademais pola propia empresa que xestiona o servicio e ademais, cando dende 2024 existían convocatorias por parte da Xunta de Galicia para actualizar ou realizar este tipo de auditorías. Cabe señalar que eses puntos que antes mencionaba o compañeiro do BNG aparecen reflexados no informe e consideramos que unha auditoría para presentarnos en 2026 pois canto menos debería de estar actualizada. Ademais, esa auditoría é un requisito imprescindible para poder optar ás subvencións de mellora de augas de Galicia, que entendemos que esa sexa a finalidade desta proposta, e levamos insistindo nisto dende o inicio da legislatura, señor Bustelo. E, mentres tanto, creemos que se deixaron pasar bastantes oportunidades. E as consecuencias, eu creo que son cuantificables. Entre 2024 e 2025, pois creo que perdemos ou non optamos a en torno a 150.000 euros entre rede de abastecemento e saneamento. Ademais, subvencións a fondo perdido para a mellora da nosa rede, instalacións e, ao final, o servicio á propia veciñanza. Cartos que non se solicitaron por non ter feitas ou actualizadas as auditorías a tempo, aínda que vendo o documento que presentamos é do 2011, non entendemos moi ben o motivo porque en 2024 non se optou por facer ese tipo de propostas. Os propios informes técnicos son contundentes ao sinalar que os problemas de infiltracións na rede, especialmente na conca do Batán, seguen vixentes e requiren actuacións prioritarias. Mais xurxe a dúda de se fixeron algún tipo de valoracións no resto de deficiencias que amosa o informe de 2011. Con todo, chegamos a 2026 na mesma situación de fondo, recoñecendo problemas estruturais que xa estaban diagnosticados hai anos e que non se atallan hasta pasado casi 3 anos de legislatura. Por iso decimos que chegamos tarde e chegamos mal planificados, ademais. Non abonda contraer agora a proposta cando xa se sabía que estas auditorías eran chave para acceder ao financiamento e mellora do servicio. E resulta tamén difícil entender que o punto do río T apareza nunha prioridade tan baixa, na número 8, cando existen evidencias de desbordes no bombeo e filtracións cara ao río. Permíteme, señor Bustelo, que llamose un dos vídeos destos últimos días, donde se pode percibir, calquer veciño pode percibir que estas situacións que, cando vostedes estaban na oposición, pues denunciaban, reclamaban e exixían, bueno, pues isto leva pasando 3 anos durante a vosa legislatura. E iso é o que debemos de remarcar. En todo caso, o noso voto, como xa dixemos, será favorable, porque creemos que actuar é necesario e urxente. Pero tamén lle pedimos que isto sirva de lección. Hai que anticiparse ás convocatorias, planificar e aproveitar os recursos disponibles, porque en Rianxo non faltan nin necesidades nin oportunidades. O que non pode faltar é vontade e capacidade de xestión para non deixar pasar investimentos que melloran directamente a calidade do servicio público. Póñanse as pilas e gobernen pensando en Rianxo e na súa veciñanza. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas, Rianxo en Común. Grazas, alcalde, non temos nada que engadir. Moi ben, moitas grazas. Se para algo sirven as comisións informativas é para comentar os asuntos que se traen ao pleno. Deberá servir para eso, pero se comentan os asuntos tamén cabe escoitar as explicacións que ali se dan. Eu creo que expliquei con claridade os motivos que nos levaban a traer este plan elaborado fai uns anos ao pleno. Creo que foi un sincero nese sentido. Expliquei, ademais, moitas das actuacións que se levaron a cabo nestes anos de legislatura en relación a solicitar fondos de distintas administracións. Cabe destacar nese sentido o esforzo que se fixo para solicitar o que se denomina pel da auga
co Consello de Boiro, solicitámoslo en dúas convocatorias distintas, e insisto no do esforzo, porque para poder presentarse compre a redacción dun importante e detallado proxecto, que ademais pode facilitar a resolución das convocatorias, e verán como se acadou unha alta puntuación no que ten que ver coa redacción do proxecto que se presentaba por parte dos consellos. Non aspirábamos a conseguir por aí en torno aos 2 millóns de euros que nos permitirían actuar dunha maneira moi importante no que ten que ver co todo o ciclo de auga. Desafortunadamente, non recibimos eses fondos, entón hai que seguir, pero tamén se esquecen de comentar, porque sinala que non se pediron estas axudas para pedir auditorías nestes últimos anos. As axudas para pedir auditorías non empezaron no ano 2024. Empezaron con anterioridade, tampouco no ano 2022 se pediron axudas para as auditorías, tampouco non hai auditorías elaboradas con anterioridade, por tanto, temos que ir empezando, calquera momento é bo. Neste caso, o que se pretende é non ter que facer auditoría, senón aproveitar o traballo feito, que está aí desde o ano 2011, e polo que non se lle fixo caso hasta ahora, pois tampouco non lles podo responder eu demasiado, non? Vamos a votar ao punto, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. O sexto punto é a proposta de irmandamento entre os municipios da Estrada e de Rianxo. O irmandamento defínese tradicionalmente como o encontro entre dous municipios que deciden facer pública a súa unión para actuar dentro dunha perspectiva, para desenvolver entre eles uns lazos de amizade cada vez máis estreitos. Actualmente, Rianxo atópase irmandado cos concellos de Padrón e Requejo, e grazas a estes feitos, as canles de colaboración entre institucións son enormemente fluídas, así como a consideración da cidadanía dos tres municipios que configuran un eixo de intercambio cultural, económico e de lecer. O presente documento ten como finalidade someter á consideración do Pleno da Corporación do Concello de Rianxo a aprobación do irmandamento entre os municipios da Estrada, na provincia de Pontevedra, e de Rianxo, provincia da Coruña. Este irmandamento fundamentase no vínculo histórico e cultural existente entre ambas as dúas localidades, logo do enlace amoroso entre Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao e Virxinia Pereira Renda. Ambos dous casaron o 19 de outubro do 1912 e tiveron un fillo, Alfonso Xesús, que morreu moi novo como consecuencia dunha enfermidade. Ambos os dous sufriron as consecuencias do golpe de Estado de 1936 e o exilio, onde morreu Castelao no 1950. Dende entón e ata a súa morte, Virxinia loitou para que o seu legado chegara vivo ata os nosos días. Ao longo da historia, os irmandamentos entre povos teñen demostrado ser ferramentas fundamentais para o fortalecemento de lazos de cooperación, no intercambio cultural e no desenvolvemento de sinerxias que benefician as localidades. Neste caso, a unión da Estrada e Rianxo permitirá levar a cabo accións e actividades conxuntas encamiñadas a difundir conxuntamente a labor levada a cabo por esta parella tan trascendental na historia contemporánea galega. Considerando que o irmandamento de municipios é un instrumento de cooperación institucional que fomenta o intercambio cultural, social, económico, reforzando a identidade común e promovendo a colaboración en distintos eidos de interese mutuo, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Aprobar o irmandamento entre os municipios da Estrada e Rianxo co propósito de fortalecer os vínculos culturais, históricos e sociais entre ambas as dúas localidades, promovendo iniciativas conxuntas que favorezan o coñecemento mutuo e o desenvolvemento de proxectos de interese común. Dar traslado do presente acordo ao Consello da Estrada aos efectos de formalizar institucionalmente o irmandamento. Publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia, así como no tableiro de anuncios para o coñecemento público. Abrimos debate. Benejá. Gracias. E estamos de acordo con esta proposta, imos votar a favor. Só queremos solicitar da Xunta que nos mesmos termos que colabora coa Estrada na instalación dunha escultura o faja tamén co Concello de Rianxo, xa que ademais existe xa un proxecto de Camilo Seira, o escultor de Rois. Ten máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Partido Popular. En Partido Popular apoiamos esta proposta. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. O noso grupo vai votar de forma favorable a esta proposta de irmandamento, pois entendemos que reforzar os vínculos históricos e culturais entre Rianxo e Estrada é positivo e coherente, ademais, coa nosa tradición
de colaboración institucional e coa memoria compartida ao redor da figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Con todo, queremos deixar constancia de que lamentamos que esta iniciativa non viña acompañada xa dun plan de traballo concreto, con liñas de actuacións definidas e con puntos marcados que permitan visualizar desde o primeiro momento que proxectos se van a desenvolver conxuntamente. Consideramos que detrás desta proposta debería existir un traballo previo máis avanzado, e o que observamos é que boa parte do contido queda adiado para o futuro á espera de concretar accións e compromisos reais. Tememos que poida pasar exactamente igual que con outras situacións de irmandamento que temos con outros concellos, caso do Guía Rosalía recentemente aquí en Rianxo. Do mesmo xeito, creemos que non é de recibo que cuestións que deben pasar polo pleno, señor Bustelo, e que requiren, ademais, como estamos vendo agora, da nosa votación, non sexan previamente compartidas nin traballadas cos grupos municipais. A colaboración, señor Bustelo, a nivel institucional non pode limitarse á aprobación formal dos acordos, senón que debe basearse nunha comunicación fluida, transparente e respetuosa cos tempos e a labor da oposición. É importante manter esa lealdade institucional, porque ao final a verdadeira cooperación entre as administracións non se construe só con declaracións, senón con diálogo real, sincero, e coa necesidade de lealtade institucional, que é a que permite que as decisións que tomamos neste salón de plenos redunden verdadeiramente no beneficio dos veciños e das veciñas de Rianxo. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias en común. Imos apoiar a proposta. Ben, moitas gracias, votamos a proposta, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é arrojos e preguntas. BNG. Moitas gracias. Comezo polas preguntas. Unha vez máis, preguntamos... Nós temos unha proposta para unha moción para presentar. Perdón. Non tiñamos constancia de que existía moción ninguna a presentar. Pero consideramos que no pleno se pode presentar con carácter urxente a proposta. Ten que... Pasamos unha folla para que ten podades... que definir, ten que explicar a urxencia e votamos a urxencia. Sí, sin problema, pero pasamos unha folla para que podades dispoñer dela, aprobes ou non, así xa teñen constancia do que se pretende transmitir. Expoña a urxencia, por favor. Bueno, a moción é moi breve e, como poden ver no asunto da propia, que é a valoración dos novos puntos de vertido, monitorización e o tratamento en terra e análise de contaminantes nos dragados. Nos últimos días vimos numerosas publicacións, reunións ao respecto dos diferentes colectivos, entidades, plataformas e as propias cofradías da Ría de Arousa, onde manifestan unha preocupación ao respecto. Entón, entendemos, por moitos motivos que seguramente podamos explicar máis con calma se resulta aprobada, consideramos que dende a posición de Rianxo debamos de manifestar ese apoio ao sector mariñeiro e por eso traemos con carácter urxente as propostas de acordo que vos amosamos no documento entregado. Moitísimas gracias. Bueno, temos que votar a urxencia. Teño que dicirlo, me chama a atención que me acabe de afear a min, que non temos en consideración ao grupo, se non os informamos de un asunto que vai traer a pleno cando o asunto foi a comisión e demais, e agora pídenos que nos posicionemos diante dun asunto que tampouco non tivemos ocasión nin un minuto para ler. Unha cosa que pode ser traer os asuntos ao pleno e debater a moción de urxencia, pero cando menos mandar a proposta por correo electrónico hai un par de horas ou incluso hai unha hora para que os grupos poderan ter consideración da mesma. Entón, posicionar aos grupos cando non se dá ocasión ni siquiera a abordar a cuestión tampouco non me parece que entre dentro desa lealtade da que falaba, pero en todo caso está no seu dereito de presentar mocións de urxencia. Agora vamos a votar a urxencia. É que a proposta, señor Bustelo, vostede ten que pensar que esta é a primeira vez que o Partido Socialista o fai en 2 anos e medio de legislatura. En vez de empezar atacando e criticando e menospreciando quizás o traballo, pregúntenos... Ao mellor o inicio por que vostedes presentan esta proposta, porque foi revisada e se nos entregou hai media hora.
Entonces, si consideran que sea votada, a votarán, e se non consideran que sea votada e aprobada, non se explicará. Mais alá de todo eso, non nos castigue volvendo a decir o mismo, porque aínda onte, señor Bustelo, lle solicitamos á secretaria dous informes que non estaban adxuntos na documentación do pleno. Entón, non nos dé as leccións, por favor. Votamos votos a favor da ausencia, abstencións, votos en contra da ausencia. Pensa en Común, Partido Popular e BNG. Non se aproba, por tanto, a moción. Pasamos ao punto que estaba na orden do día, rogos e preguntas. BNG. Moitas gracias. Comezo de novo coas preguntas. Novamente, traemos o asunto do peixón. Queremos saber cal é a situación actual do mesmo. Outra pregunta, Rojo. Si renovaron os extintores no Colexio Castelao e no Brea Segade. Temos constancia que os extintores no Cuartel Vello seguen sen ser renovados, estando pendente a revisión dende xuño de 2025. Rogamos se realice a revisión o máis prontamente posible, tanto no Cuartel Vello como nos colexios, se non se fixo, para asegurar a seguridade das persoas, na súa maioría menores, que empregan estes espazos e evitar posibles accidentes ou desgrasas. Outra pregunta é na representación da obra teatral Memorias dun neno labrejo pasado 18 de febreiro. Soubemos que houve algún problema de aforo. Poderían aclararnos que foi o que aconteceu? Paso aos rojos. O 8 de xaneiro de 2026, a Xunta activaba unha oferta pública de adquisición de locais en Ourense para transformalos en vivendas de promoción pública en alugueiro, cun investimento de 2 millóns de euros. A conselleira Allegue explicaba en rolda de prensa que a iniciativa piloto en Ourense é un paso máis para incrementar o número de vivendas públicas na cidade, ao converter os locais en desuso en inmóveis para uso residencial. Queremos salientar que en Rianxo o Instituto Galego de Vivenda e Solo conta con baixos que poden incorporar a novas vivendas públicas xa, posto que estes baixos, situados na Martela, son xa da súa propiedade. Rogamos que o Concello de Rianxo se dirixa á Xunta para lembrarlle que ten xa predios que poden ter estes usos, xa que ditos inmobles se licitaron varias veces sen comprador. Rogamos tamén que se asfalte as pistas de Abuín, que vai á Aldea Maldita, a pista de Traba e a pista de Isorna cara á Igrexa. Os veciños e veciñas que viven nestes arredores e transitan estes accesos teñen o mesmo dereito á seguridade e ao correcto mantemento dos seus vehículos que se ven perigados co mal estado dos mesmos. Rogamos tamén se valore a instalación dunha varanda nas escaleiras que unen a piscina municipal co campo de arriba, xa que o risco de esvarar cando chove é elevado. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Sí, moitas gracias. Primeiramente, darlle os parabéns por facerlle un poquinho de caso ao Partido Popular e retirar dunha vez os contenedores que estaban soterrados, que estaban no Paseo da Ribeira, que eran obxecto de varias críticas á súa labor en plenos anteriores. Congratulamos de que se vexan retirados. Con respecto a isto en relación, queríamos saber cal vai ser a solución que se plantexará de cara á ubicación definitiva dos contenedores de lixo do resto da Paseo da Ribeira, que en un principio foran colocados de forma provisional. Queríamos saber como está a situación esa. Recibimos varias queixas dos usuarios dos autobuses que fan os traxectos escolares no Concello, en concreto de existencia de varias ramas e obstáculos nas zonas da ruta de Leiro e socavóns na estrada que está en mal estado na ruta de Isorna. Entón, pregaría que se tomara en conta estes avisos para mellorar eses tramos. Tamén temos queixas de varios veciños que hai animais soltos en zonas de núcleos residenciais. Entón, queríamos saber se o Concello vai a sacar algún bando comunicativo ou algunha actuación conforme de terra os cans baixo control.
Saleu publicado estes días o tema do fallo das luminarias e as deficiencias na iluminación pública do Concello. Somos conscientes da problemática, pero sí que non estamos de acordo en que sigamos así meses tras meses. Entón, queríamos saber se vai a adoptar algunha solución de inmediato, a corto plazo, ou hai que esperar aos temas legais que van parellos a esta problemática. Gustaríanos que o Concello tuvera unha alternativa a esta situación e que os veciños tuveran adecuadas os focos de iluminación. En relación a isto, rogamos e pedimos que se sustituían os focos de alumeado na Praza Castelao. Estes focos non foron dentro do paquete, creo recordar, non foron dentro do paquete das luminarias afectadas LED. Este sí que están en mal estado, se levan varios días así fundidos, ese tipo de actuacións, consideramos que son urxentes e que se debería actuar nese sentido. Unha pregunta que xa trasladamos aquí en outras ocasións e que, xa nos parece así un pouco de chiste porque non se solucionou. Queremos saber se as torniquetas que levan colocadas dende principios da legislatura no mobiliario urbano da Ribeira se van a seguir así aí moito máis tempo. Entendo que eso sería unha actuación provisional polas circunstancias que foran, pero xa roza así un pouco o ridículo que sigan estando aí. Se hai que facer algunha actuación de máis calado, haberá que tomar medidas, dotar de presupuestos e cuantía económica para correxir eso, que non pode ser que perduren no tempo ese tipo de actuacións. Rogamos que, despois deste inverno que tuvemos, de cara ao verán, ir empezando a traballar xa na campaña estival por a adecuación de parques e xardíns. Entendo que ata agora o tempo non o permiteu, pero a medida que o tempo vaya sendo favorable, ir acometendo eses traballos para que na primavera e verán podamos disfrutar todos dos parques e xardíns en bo estado. O tema da rotonda do xogo dos bolos tamén é unha das cuestións que traemos moitas veces aquí a colación. Entón, quería saber se hai algún comentario ao respecto, se avanzou algo na tramitación, nas primeiras valoracións ca Diputación nese senso. Rogaríamos que na zona de Campo de Pazos que se buscase outra ubicación para un contenedor de vidrio que está ocupando unha praza de aparcamento. Nesa zona o aparcamento é escaso e consideramos que é posible reubicar ese contenedor en outro lado que non estorbe, facilite ese aparcamento, esa mobilidade dos veciños. Depois tamén temos queixas que na zona da Bacariza houve cortas de leña por empresas madeireiras que ocuparon camiños públicos e que non deixaron os camiños públicos nas mesmas condicións nas que estaban inicialmente. Esta é unha problemática que se van repetindo moitas veces, que di empresas de madeireiras ou outro tipo de empresas que fan servicios e fan uso dos viais públicos. Entendemos que debería haber un maior control sobre eso e que deberían deixalo no estado inicial no que fixaron a actuación. Entón, rogaríamos que o Concello fora máis dilixente, estuvera máis encima deses temas. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Permítame entregarlle por escrito para que non tenha que copiar. Vale, vai escritas, son as mesmas preguntas por os dous lados, porque se nos fai como da última vez, que nos dá a volta para non velas, así sigas vendo. Que interesante. Mandámolas por rexistro e por email, supoño que terá copia de todas formas.
rogamos, empezamos polos rogos, rogamos por segundo pleno consecutivo que se adecente a nova parada de autobús, que se solucione o problema coa iluminación, que se expoña cal é o proxecto que teñen pensado para esa zona. Levamos 6 meses xa con este cambio e bueno, consideramos que xa creo que é tempo suficiente como para poder expoñer que é o que se vai a facer, que teñen pensado facer, porque a Marquesina xa está ubicada. Vimos o outro día ca sucesión de temporais que a ubicación xenera moitas dúbidas, e xa non só por a ubicación, sino por motivos de seguridad. A veciñanza non entende como se pecha o paseo ante unha alerta vermella e en cambio non se mantén a seguridade a escasos 10 centímetros da marea. E da mesma forma rogamos que acondicionen a antigua, a bella parada de autobús, que decidan que se vai a facer exactamente ali, que marquen de forma correcta e que señalicen os espacios para aparcar, porque sigue habendo roces, sigue habendo golpes e non se favorece o traballo comercial que hai en esa zona. Rogamos ao Concello de Rianxo sobre o peche do paseo marítimo en temporais. Xa remarcamos moitas veces e facíamos alusión tamén a ese famoso PEMU, que entendemos que ese plan municipal de xestión das emerxencias, pois o Concello de Rianxo estea traballando xa nel. Solicitamos ao Goberno Municipal que aclare quen determina o pecho do paseo marítimo durante os temporais e en función de que tipo de alerta se procede. Tamén pedimos explicación sobre por que nalgúns casos o peche só afecta ao paseo marítimo e outros afecta a Punta Fincheira, pero en ningún dos casos afecta ao paseo que se inicia pola senda pola senda da fachada litoral dentro do porto. E nos chama a atención, señor Bustelo, e lle rogamos que cando se peche o paseo marítimo, pois o peche nos dous sentidos, porque a xente desde Rianxo cara a Rinlo pudo circular, pudo pasar porque non había nada señalizado, pero en cambio cando chegaban a Rinlo había unha cinta que lle invitaba a dar a volta, bueno, ou a pasala xa que estaban ali. En todo caso, asegúrose de que se poida facer esa señalización de forma correcta. Rogamos ao Goberno Municipal que informe de forma clara e inmediata sobre a situación do tratamento e control sanitario da auga das fontes públicas en Rianxo. Xo insistimos e nos encantos plenos lle rogamos e que incluyan en esa revisión a situación dos lavadoiros e de outras zonas de uso veciñais. Tras máis de ano e medio, a veciñanza desconoce se a auga de Rianxiño cumpre os criterios de potabilidade. Non sabemos se o Concello de Rianxo está facendo algún traballo ao respecto, non sabemos se estamos cumprindo a normativa respecto a esta situación, co cual son moitas dudas que nos xeran e entendemos que como Concello deberíamos avanzar en darlle tranquilidade á veciñanza para que poidan saber se están bebendo auga potable ou non. Solicitamos ao Goberno Municipal que aclare quen determina, bueno, eso, perdón, isto é o de antes, espera aí, foi para arriba. Vale. Ben, rogamos ao Goberno Municipal que reforce de maneira inmediata a seguridade en espacios públicos. Se lo transmitimos en esa reunión, pero facemos referencia ahora ás obras. Xa expuxo antes o compañero do BNG a situación de algún punto aquí no Concello. Nos facemos referencia ás barandas, facemos referencia a balaustradas en mal estado, facemos referencia a paseos deteriorados, facemos referencia a baldosas rotas, así como a zonas recreativas e deportivas en mal estado. É preciso actuar con urxencia, señor Bustelo, e creo que debemos de antepoñer situacións como as que vimos esta semana, onde se executaron unha serie de obras que son interesantes, a verdade, e que a veciñanza seguramente o agradezca, pero eu creo que temos que priorizar e ver que despois de 6 meses a baranda das pistas polideportivas, as únicas pistas polideportivas que ten a parroquia de Rianxo, pois sigamos ca situación que está. E seguridade para o colexio e seguridade para as familias que teñan ali os seus
seus rapaces. Calquer día producirase un accidente e logo lamentaremos non tomar as medidas a tempo. Comezamos cas preguntas en pleno. Cal é o estado actual do estudo do novo parque industrial? Que prazos manexa a alcaldía e o grupo de goberno para poder amosarnos ese estudio do que se falaba xa hai dous anos, e que medidas prevé o Concello para garantir emprego e sustentabilidade no mismo de forma real. Salía unha noticia na Voz de Galicia nunha comparativa sobre os ingresos que había nos concellos do Barbanza, e Rianxo está no último posto, non no último, non, de penúltimo. Este grupo se lle indicou no seu día que sería moi interesante que eses proxectos compartidos con concellos se fixera con padrón, porque os convenios colectivos implican maiores ingresos para a veciñanza de Rianxo, e seguramente repercutirá de forma positiva tamén no concello. Nos xa lle informamos no seu día, vostede, se lle interesou coller a nota ben, e se non, pois seguiremos insistindo. Pregunta: cal é a situación dos asfaltados anunciados en Cartomil e a Cruz? O terreo xa está máis que asentado. Que pasa cos asfaltados que se anunciaron hai casi 2 anos en Abuín? Que pasa co asfaltado que dá a pista de acceso ao colexio Brea Segade? Pásase a diario e iso comeza a ser unha odisea e ata un risco, porque calquer día para esquivar un bache temos dúas opcións: ou caemos dentro do bache, ou se non temos que meternos ao carril contrario co risco que supón. Non son para os usuarios individuais ou familiares, sino para os propios autobuses que suben por esa pista a diario. Outra pregunta respecto ao parking de Taragoña, que non sabemos se é público ou privado. Existe un acordo formal asignado co propietario da finca onde se está xa utilizando? Solicitamos, eu creo que hai 6 meses ou non sei canto tempo hai, e vostede decía que todos os documentos, incluídos os unipersonais de alcaldía, serían publicados. Bueno, nos confiamos na súa vontade, ustelo, e esperemos que nas vindeiras semanas podamos ter ese documento, e ademais que esa parcela, como vostede prometeu aos veciños de Taragoña, que sexa asfaltada. Por lo menos vayan de vez en cando, porque volve a haber baches, socavóns, e o uso que tiño ao principio xa non é tanto. Despois dun ano, cando ten previsto o goberno municipal reparar o paseo do río Té e garantir a súa posta en condicións de uso e seguridade para a veciñanza? Xa pasaron as choivas de 2024, xa pasaron as choivas de 2025, entendemos que é momento e tempo suficiente como para decentalo. Pregunta sobre o ROM, señor Bustelo, Regulamento Orgánico Municipal. Está o Goberno Municipal de acordo xunto coa oposición da necesidade de aprobar o ROM? Porque é especialmente chamativo. Os grupos da oposición estamos de acordo en que debe haber un ROM. Hai un documento enviado. O grupo de goberno está de acordo en que ten que haber un ROM, porque así o expresa nos emails que compartimos. A veciñanza se lle reclamou o outro día que é necesario que haxa un ROM para que regula as súas intervencións en pleno. Entón, que é o que falla? Que é o que falta? Se estamos todos de acordo, cal é o problema? Para rematar, Bustelo, vou ler as preguntas escritas, as que ten aí vostede. A primeira pregunta é: que decisión ten pensado tomar o grupo de goberno despois de que levemos advertindo da necesidade de modificar a ordenanza fiscal número 12 e máis iso se continúe cobrando mal á veciñanza? Perdón. Vai paralizar o cobro desta ordenanza? Vai proceder á devolución dos importes indebidamente cobrados á veciñanza? Ou pensa por fin modificar a ordenanza para adaptala á situación actual e garantir unha aplicación xusta e legal?
Pregunta número 2. Que explicación ten o Grupo de Goberno sobre o estado da obra de Vilasún, que despois de máis de 1 ano e medio continúa sen estar rematada? Por que motivo non se procede ao asfaltado do tramo pendente? Malia tratarse dunha actuación necesaria para garantir a seguridade viaria e a correcta prestación do servicio á veciñanza. Pregunta escrita número 3. Por que motivo o Concello de Rianxo está executando o cambio de luminarias en vilas por fases, instalando 2 focos ao mes, sen a correspondente tramitación administrativa, repetindo así a situación que deixou a empresa en 2024 máis de 1 ano sen cobrar? E por que non se optou por licitar a actuación integral a través do post-2026 para garantir transparencia, seguridade xurídica e para acabar dunha vez por todas a execución planificada desa obra? Cal é a posición do Goberno respecto ao edificio do médico de Taragoña? Vostede dixo que era factible, que o conselleiro era favorable a que se reabrira. Só temos que buscar na hemeroteca e esa mensaxe nos choca ca situación que vamos vivindo nos 2 últimos anos. Ten pensado vostede manter o uso actual como local electoral, solicitar formalmente a súa ocupación para o fin ao que foi cedido, que é a consulta médica, ou reclamar a súa recuperación para outros usos de interese veciñal? Vai definirse unha postura clara e contar coa participación dos veciños para ter claro xa dunha vez se se vai a reabrir o consultorio ou non? Por que o Grupo de Goberno non facilita directamente o proxecto de remodelación de erva sintética do campo municipal de Vilas e obriga aos grupos a solicitalo por rexistro en lugar de actuar con transparencia? Señor Bustelo, en este punto número 5 permítame unha puntualización referente ao que vostede nos acaba de dicir en este pleno. Se vostede reclama transparencia, aplíqueo. Levamos esperando 15 días por este proxecto. 15 días. Pero non só por este proxecto. Señor Bustelo, solicitámolle o plan de emerxencias co que vostede executou o mercado de Nadal. Unha auténtica temeridade. Solicitámoslo. Solicitámoslle se se ocupou o espacio de forma debida ou non. Preguntamos se había informes ao respecto e non temos información. E isto creo que xa hai 15 días. Levamos a espera, e isto é pola pregunta número 6, Bustelo, levamos a espera máis de 15 días para solicitarlle a documentación, para que nos entregue a documentación solicitada. E xa como último rogo, señor Bustelo, nos parece moi ben que vostede queira canalizar todas esas demandas veciñais a través dun documento na web. Nos parece moi interesante. Pero recorde a veciñanza que para iso tamén está o rexistro municipal e o propio email, porque vostede ao final acaba respondéndolle aos propios veciños por email, bueno, ou de forma directa a través das redes sociais. Pero creo que vostede non é consciente, señor Bustelo, de que hai veciños que non poden optar a ese formulario, que están bloqueados. Entonces, que é un brindis ao sol? Solo para que me digan os meus o que quero escoitar? Abre ya a súa página web, deixe que a xente se expresa, non tiña medo aos comentarios, señor Bustelo, e favorezca esa transparencia. E xa para rematar, rogámoslle, señor Bustelo, que convoque esa comisión de seguimento do ciclo integral da agua. Donde van todas esas convocatorias que vas a facer do Consello Municipal do Mar? Por certo, hoxe houve unha reunión no ámbito pesqueiro en Rianxo e o Concello de Rianxo non se personou e tiña a invitación. Co cual, todo o que nos queira contar, pois benvido sea, escoitaremos con atención e se non despois o leremos nas redes sociais. Moitísimas gracias, señor Bustelo. Empezando por isto último, procure ser prudente cando fais estas aseveracións, deberá selo. A invitación ao que vostede fai referencia, que supoito que alguén lle trasladou que estábamos invitados, formulouse onte sobre as 7 da tarde. Onte ás 7 da tarde invitaron a este alcalde a participar nun acto que se celebraba hoxe ás 11 da mañán.
eu, cando convido a calquera de calquera administración ou incluso deste pleno, non os convoco da noite para a mañán. Entón, se vostedes tiñan conocemento, se vostedes tiñan conocemento de que a xuntanza esa a que fan alusión se iba a celebrar con anterioridade onte ás 7 da tarde, poderan ter o detalle de comentalo, se é que tiñan interés de que fóramos participar. Se vostedes se enteraron cando a min onte a esa hora, bueno, pois eu, sinceramente, a miña axenda do día de hoxe pechase antes de onte a 7 da tarde. Desafortunadamente, se tuvera toda a mañán libre, pois achegaríame ali moi atento do que ali se poidera trasladar. Respecto do que comenta entendo que non é este o foro para comentarlo, en todo caso, respecto do que comenta das miñas redes sociais, as miñas redes sociais persoais utilizoas como creo conveniente e, en fin, non vou atender ninguna cuestión que vostede me teña que sinalar ao respecto. Para eso están os outros foros. Señora secretaria, o alcalde acaba de decir que son redes persoais. Entón, cando publica a información que se maneja no Concello na súa rede persoal, está vulnerando algún tipo de... A secretaria é secretaria do Consello de Rianxo, non de redes sociais. Creo que vostede se confunde de labores. Insisto, cas miñas redes sociais persoais fago o que considero oportuno e, ademais, existen multitud de posibilidades para calquera persona que se queira dirixir a min para preguntar, criticar, para o que considere oportuno. Existen medios digitais, existe efectivamente o correo electrónico, existen multitud de canles digitais, existe unha serie de xuntanzas que se manteñen por aí, existe este despacho da alcaldía onde pois, ao largo desta semana pois, se recibín en torno a unhas 20 personas, etcétera, etcétera. Por tanto, bueno, creo que ninguén pode botar en falta foros onde trasladar o que considere oportuno, non? En relación a estas cuestións que trasladaban no día de onte por escrito, a pregunta primeira está contestada, máis que contestada en plenos anteriores. A pregunta segunda creo que tamén está contestada. Volvo a dicirlle o mesmo, falta unha autorización de Aguas de Galicia para acabar a obra. Non temos pensado acabar a obra sin ter todas as autorizacións sectoriais en riba da mesa, evidentemente. En relación á pregunta terceira, tamén contestei en infinidade de ocasións, vaise facendo o mantemento das instalacións a medida que o requiran por diversas cuestións, por averías, por incidencias ou polo que sea. A pregunta número 4, entendo que non é a min a quen se debería dirixir, eu creo que nunca ofrecei ningún tipo de dúbida sobre cal entendíamos que tiña que ser a finalidade dese edificio, e así se trasladou á Xunta de Galicia, que a día de hoxe sigue sendo a que ten a potestade para facer o que considera ali, en tanto que ten afecto a un servicio. Nós somos os titulares. Estou falando eu, agradecerei que non fixera ningún tipo de xestos dese sentido. Quero dicir, o centro de... Sí, se refiro a usted, ten que jardar unha serie de cortesía, entendo eu. Aquí nadie se ponga a darlle aos brazos cando o reste. Mire, está ali grabado, non fa falta que eu lle conteste. Cando chega a casa revise se fixo xestos ou non fixo xestos. Estou lle dicindo, o Centro de Saúde de Tarajoña é un edificio que é da titularidade do Consello de Rianxo e que está afecto á Xunta de Galicia para a prestación dun servicio. Se a Xunta de Galicia entende que non quere prestar ese servicio ali, a quen lle teñen que dirixir a pregunta é a Xunta de Galicia. Este alcalde e este goberno non ten dudas de que sería moi beneficioso para o conxunto de veciñanza que se optara por reabrir o Centro de Saúde de Tarajoña, e así se ten trasladado en todas as ocasións que se tuvo, tanto ao conselleiro como á xerencia do Sergas, como a canta persoa dese ámbito tivemos ocasión de trasladarlo. Por tanto, se en algún momento eu dixen algo contrario, tamén lles agradecería que mo fixeran saber, porque mellor tuve un desliz nese momento. Creo que nunca dixen nada ao contrario, nin nada pode dicir que o dixera, non? E o respecto destas información que solicitaban e que fai referencia no punto 5 e 6, mirarei de facilitarlas, non? Nese sentido, tamén preguntaba por un acordo formal en relación ao Parque de Tarajoña. Ese acordo está publicado no portal de convenios do Consello de Rianxo dende fai meses, con tal de que o revisen, atoparán esa documentación que di que non enseñamos por non sei que, non? E ademais... Vostede lo pedimos ya por rexistro, contéstenos por rexistro. Está colgada no portal de convenios do Consello de Rianxo para o coñecemento de toda a veciñanza. Gracias, pero a preguntar por rexistro, respóndanos a proposta por rexistro. Fantástico. E os baches aos que fai alusión fai unhas semanas que se
están correxidos. Onte mesmo eu estuve ali, había en torno aos 15-20 coches aparcados, para non ter uso pareceme bastantes, non? Preguntaba polos asfaltados de Cartomila e a Cruz. A semana próxima empezarán a limpar esas pistas, así como a de Abuín, para asfaltar. Ahora que temos bo tempo, podemos retomar eses traballos que fai prácticamente 3 ou incluso máis meses que temos parado por cuestións estritamente meteorolóxicas. E preguntaba tamén a intención de ampliar o chan industrial deste Consello. Próximamente teremos unha xuntanza coa dirección de Xastur, precisamente para avanzar nese sentido. Na medida na que se poden ir trasladando avances salientables, pois seremos dilixentes nese sentido, non? Preguntábase tamén pola rotonda de Xogos dos Bolos. Está neste momento en redacción o proxecto para esa actuación, así que estea redactado, facilitaremos. Eu espero que a partir dese proxecto xa se poidan ir dando os pasos para a materialización desa infraestructura, que vai beneficiar moito non só esa intersección, senón incluso o ámbito, non? Comentaban tamén algo sobre relativo a parques e xardíns. Tamén ten que ver, efectivamente, que a cuestión meteorolóxica pouco podíamos traballar nese sentido, de que se segue o mantemento, por suposto, pero pouco se pode mellorar nos últimos meses. Hoxe mesmo puderon observar que estaban en unhas zonas valladas, empezou xa con plantación de cara aos próximos meses de primavera, non? Tomo nota desto que comentaba das torniquetas, además, que efectivamente espero que próximamente estén retiradas e modificadas a situación, así como tamén tomo nota do tema dos focos estes aquí da Praza de Castelao. Estamos, porque saía tamén en algún outro momento, outro día, precisamente no pleno anterior, trouxos un convenio que ten que ver, un convenio con Portos que ten que ver coa fachada. Ese convenio, moitas das cousas que nos habilita é para facer certas cousas que algunhas delas xa fóramos planteando e outras van a avanzarse a día de hoxe. Ten que ver coa parada de autobuses, así que tamén que se consolide este bo tempo, farase o pintado que está programado e está diseñado dende fai meses. Tamén se empezou con esa, efectivamente, coa retirada deses colectores subterráneos, e a partir tamén co amparo deste convenio, pois empezaremos co deseño destas novas ubicacións e tamén coas estruturas para sustentalos, para que non interfiran nin co tráfico, nin por suposto, coa comunidade dos veciños, nin tampouco co que esperamos ir conseguindo pouco a pouco, que é a recuperación da fachada litoral, non? Saía tamén o tema das luminarias, do que temos falado e podemos falar de maneira específica en calquer momento. Hoxe mesmo entraron 100 luminarias para cambiar algunhas das que están fundidas. Prevese que a semana próxima volvan a entrar outras tantas, e esperemos que así pouco a pouco, efectivamente, podamos ir poñendo solución a esta obra que ainda está en garantía, e non ter que recurrir a outro tipo de instancias, outro tipo de medidas, pero tamén, se hai que recurrirás, non? Despois, se pode indicar o tema dos núcleos onde hai ese problema de animais soltos para tallar, para ir un pouco máis ao detalle do asunto. Normalmente, cando se dan estas circunstancias, o que se procede a través da policía local, se fora o caso de unha cuestión puntual, requerir que se solucione eso. En caso de unha cuestión máis continuada no tempo, pois procédese con outro tipo de medidas, ou incluso, depende a tipoloxía dos animais, notificando tamén a SEPRON e a Guardia Civil. Toma nota das outras cousas que foron comentando tamén, que tiñan máis que ver con rojos, e nese sentido comentaban dendo BNG tamén algúns rojos que tiñan que ver con pistas de algunhas das que teña falado, etcétera. En relación ao Pexón, estes días atrás remitiuse, saben, se expliquei un pouco cales eran os pasos que estábamos dando, como queríamos ese convenio telo aprobado antes de continuar. Entón, a partir de aí, xa se mandou a contestación ao requerimento daquele informe de costas tamén do que falamos. Mandouse estes días atrás esa contestación a costas do Estado, e tamén se mandou oficio á Dirección Xeral de Urbanismo para requerir o informe de costas de Galicia. Esperamos, ademais, próximamente ter ocasión con un e con outro departamento de persoalmente abordar esta situación e definitivamente desbloquear o último chanzo para esa aprobación definitiva, non?
en relación aos extintores, tomo nota do que me comenta sobre o Cuartel Vello, nos centros escolares sí que xa foron renovados, e estás estes días, ademais, colocando señalización que ten que ver precisamente con seguridade, e no que comenta de memorias do neno Labrejo, efectivamente, houve unha incidencia que ten que ver coas entradas, bueno, non me atrevo a dizer cal é o motivo, seguramente ten que ver cunha previsión de unha reserva que se fixo para unha entidade moi concreta e que por un malentendido que houve entre o Consello e esta entidade accederon máis persoas que se prevían e iso depois non se tivo en conta a hora da previsión de entradas que se fixo. Depois se quere detallo un pouco máis, en todo caso touse resolto, a xente que veu puido disfrutar da actuación da fantástica actuación todo o mundo sentado. E pasamos ao asunto que había tamén fora da orden do día, que é a renuncia ao acta de conselleiro da Corporación do Concello de Rianxo de Miguel Ángel Iglesias Romero. Por tanto, o que facemos, como xa fixemos en algunha ocasión anterior, é tomar coñecemento da renuncia ao cargo de don Miguel Ángel Iglesias Romero, conselleiro polo Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE, no Concello de Rianxo, renuncia presentada no Rexistro Xeral do Concello de Rianxo en data de 24/02/2026, e tamén o que facemos é, a partir deste momento, remitirlle certificación do acordo, non é un acordo, é unha toma de coñecemento, unha dación de conta, remitir certificación deste acto á Xunta Electoral Central aos efectos da expedición da credencial acreditativa da condición de electos a favor do candidato ou candidata, neste caso o candidato, que corresponde facendo constar que a xuízo desta corporación corresponde cubrir a vacante a don Santiago Fernández Figueira, seguinte na lista dos que concorreron ás últimas eleccións municipais do ano 2023 para que poida tomar posesión do seu cargo como conselleiro do Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE. Neste senso, como xa dixen en anteriores ocasións, e porque creo que é o que corresponde, o que non podo máis que agradecer neste caso a Miguel, a súa participación durante todo este tempo na vida política rianxeira. Xa antes temos coincidido polas súas ocupacións en outros ámbitos e agora tamén aquí, e a día de hoxe, como xa veño dixendo últimamente en distintos momentos como a isto de participar en política non está moi de moda, está máis de moda participar en foros que o que fan precisamente é desvirtuar a vida política, crispar a vida política, etcétera, etcétera, pero participar activamente na política non está moi de moda. Por tanto, todas aquelas persoas que en determinado momento toman a decisión valente de concorrer a unhas eleccións, participar nunha lista, eu creo que merecen todo o reconhecemento e que, ademais, ten a sorte de ter responsabilidades nunha corporación, ben sexa de goberno ou de oposición, merece un reconhecemento a maiores e, por tanto, tende esta presidencia gracias por este tempo e toda a sorte no que estea por vir, non? E hoxe, se me permiten enlazar unha cousa con outra, a cousa tamén vai de despedidas, porque hoxe tamén despedimos a Patricia Sánchez Castelo, a cal foi a secretaria do Consello de Rianxo durante estes últimos anos, e a cal, ademais, ven de participar, efectivamente, na última sesión ordinaria do pleno da corporación. E estou convencido que falo en nome de todos e de todas, non só dos que estamos hoxe aquí, senón tamén do conxunto das persoas que no día a día vimos compartindo contigo a xestión desta administración. E, por tanto, agradecemoche, Patri, a túa dedicación, o teu bo facer e a túa profesionalidade. A túa labor foi fundamental nestes últimos anos para que o Consello de Rianxo se puxera ao día en múltiples cuestións, así como para que se avanzara en diferentes asuntos de interese para o conxunto da veciñanza. Para min, se me permiten, unha das maneiras das que mellor se pode definir a unha persoa é en función do legado e da pegada que deixa ali por onde pasa. A pesar de non ter unha praza en propiedade neste Consello, a túa pegada nesta casa está fora de toda a dúbida e deixas unha administración moito mellor do que a atopaste sin dúbida ninguna. Algo, cando menos, ao que aspiramos todos e todas as que aquí hoxe estamos.
Personalmente, ademais, teño que agradecer tamén a paciencia e a comprensión que tivestes con nós dende que accedemos ao Goberno, así tamén como a vontade de afrontar todos e cada un dos asuntos que se foron plantexando neste tempo que compartimos, foran ou non compartidos de fondo eses asuntos. O dito, moitas grazas, Patri, e moita sorte ali onde vayas, e para que te acordes de nós tamén, pois, faco entrega dun detalle en parte de todos os que aquí estamos. Gracias a todos. Sí que foi un placer estar estes últimos anos con vos, xa casi van 8 anos, é a segunda despedida. Bueno, pero a persoa que me sustituí, bueno, pues, é da casa tamén, entón creo que quedades en boas mans. E nada, graciñas a todos polo vosso tempo e pola paciencia tamén a veces por a nosa labor, que a veces tampouco é tan sinxela ni tan fácil. Eso, pues gracias. Moi ben, grazas, Patri. E agora, se para acabar o pleno, se a gente do público quere comentar algunha cuestión, se non, sí, non é obligatorio, se non, damos o pleno por rematado. Os veciños necesitamos ese ron. Os veciños necesitamos ese ron. Ese ron tan necesario para poder poñer as... Ahora, os veciños necesitamos ese ron para poder expresar as nosas peticións, porque moitas veces temos que votar horas e horas aquí hasta o final de todo. Tamén pedimos que a hora de facer as exposicións sean vostedes comprensibles, que as persoas que estamos aí vocalicen o mellor posible, diríjanse hacia nós. Cando algún dos seus compañeiros concelleiros lle exhiben algún vídeo tamén fagan o ademán de que o queren ver e o queren conocer, porque realmente entendemos que vai a mellorar o entendemento entre vostedes e a mellor calidade de vida nosa. Decir tamén que, como sempre, vou pedir o mismo, a Comisión de Transparencia por o Centro de Día. Non temos información, cero. Non sabemos en que estadio vai as peticións, só sabemos que hubo un resultado positivo en canto á petición a patrimonio, pero do resto non sabemos nada máis. Entendemos, ademais, que é moi importante o Centro de Día para Rianxo. E o vamos a decir en todos os plenos, como estamos dicindo hasta ahora. Evidentemente, nunca se nos responde porque non se fai un movimento exacto, non se fai movimento de ficha, non se ten en conta que é unha grande necesidade. Entonces, é moito máis prioritario eso que calquera cousa. Agora mesmo tamén pedimos que o acceso ao Concello, estas escaleiras de aquí posúan unha varanda onde poidan os maiores sujetarse. Despois tamén pedimos, como xa o pedimos de outras veces, que o acceso ao liceo por a parte de abaixo, hubo un mes enteiro de chuvias e non permitía a entrada a xente por a zona de abaixo, porque o temporal é moi forte. Entón, xa que vostedes teñen o Pazo de Rianxiño, pense poder utilizar. As escaleiras interiores non teñen a seguridade suficiente como para poder utilizalas. Son demasiado empinadas e a huella é demasiado estreita. Non entendo como lle deron aprobación á entrada por esas escaleiras. O seguinte que quería pedir era que os amantes dos animales gustaríanos que houvese unha actuación de oficio por parte do Concello para ver o estado de moitos que están atados con cadenas, non solamente heterochip, senón a súa situación. Entonces, gustaríanos que se fixera unha actuación de oficio, sin ter que ser sempre os propios administrados os que lle vayan pedir á propia administración que actúe. E con relación á Playa dos Cans, que todos os anos se deixa de lado, pois a ver se este ano por fin existe.
Na playa das Cunchas, precisamente, na playa tamén do Porrón, hai unhas zonas que están totalmente cheas de silveiras e que moitos animales teñen morto aí porque unha vez que entran en esa ramallada é moi difícil salir. Non entendo como esa ramallada non se limpa. Pasan un ano, outro tamén e siguen así. Entonces non entendo porque eu se teño unha finca, me ven a policía e teño que limpar e esas seguen así, en ese estado. E despois tamén nos gustaría que ahora xa puxemos as pancartas, por favor, que non nos las retiraran, nada máis.